A cafetería da Praza da Liberdade, pechada dende hai máis dun ano, permanecerá sen uso polo momento. A única oferta para reabrir o local, feita por un empresario de Arcade, non cumpría as condicións exixidas polo Concello, titular do inmoble. O proxecto que presentaba non, nese proxecto non concurrían os mínimos que se lle exixía que tiña que constar no proxecto. É dicir, non se adaptaba aos pregos tampouco o proxecto de explotación. O informe técnico sinala que o anteproxecto presentado polo licitador non cumpre as determinacións mínimas. Por exemplo, non define a solución estética nin do interior nin do exterior e prevé menos equipamento do necesario. Ademais, incorría en defectos de forma ou incluí a oferta económica no apartado técnico. Según o informe elaborado polos técnicos do Concello, incluía no sobre B cuestións que só podían ir no C, ou que é o mismo, na oferta técnica desvelaba en parte a oferta económica, e iso non é posible, e aparte xa se dice nos propios pregos que iso é motivo de exclusión. Certificado como deserto o concurso na Xunta de Goberno local desta mañá, o seguinte paso será iniciar un procedemento negociado ao que se convocará a empresarios do sector, entre eles o descartado. O paso seguinte non é convocar unha nova licitación, sino que o paso seguinte é, facer un procedimento negociado con 3 empresas, as que se lle chama, entre elas a presentada, para que poidan aportar un novo proxecto, etc. O prego de explotación inicial era por un prazo de 15 anos con posibilidade de prórroga de 3 máis. A concesión marcaba un investimento mínimo de algo máis de 100.000 euros para a reforma do local e un canon anual de 12.000 euros. A cafetería dispón de preto de 140 metros cadrados construídos e podese instalar unha terraza de 57 metros cadrados na parte traseira e outra de case 47 metros cadrados na parte dianteira.